Ola, boas! Hoxe para celebrar que xa somos máis de 800 persoas na canle, que de verdade moitas grazas, eu nunca cheguei a imaginar que chegaría a esta cifra. Incluso antes de facerse un ano da canle, traio un vídeo non tanto de historia da literatura galega, senón un vídeo de recomendación dun libro, que é algo que sei que tamén vos gusta e que non cheguei a facer demasiado. Se aínda non vistes os anteriores, deixovos por aquí arriba unha ligazón para que vaiades á lista de reproducción na que están todos eles. Mas o único que tedes que saber para ver este vídeo é que eu sigo unha dinámica un pouco especial nestas recomendacións. Non pretendo facer unha crítica literaria do libro, nin sequera vou facer unha listaxe de puntos que me gustaron e puntos que non me gustaron, senón que o que pretendo facer é que vos acheguedes máis á nosa literatura, a literatura galega, sobre todo que se está facendo agora mesmo, e vou vos dar unha listaxe de puntos pola que penso que vos podería interesar este libro en concreto do que imos falar hoxe, que é Noses Inadaptades, a Través Editora. O libro que tes nas mans nace co obxectivo claro de desheteropatriarcalizar o noso relato cultural, histórico e político e de abrir as súas portas para o mundo, mesmo con contradicións. Antes de comezarmos a falar do contido do libro, de quen o fixo, de que podemos topar nas súas páxinas, un punto que me parece interesante polo que se cadra queredes apoiar este proxecto é que saiu á luz a través dunha campaña de micromecenato. Que quere dicir isto? Pois que o financiamento deste libro foi por iniciativa popular. Antes de que saíse á luz abriuse un proxecto en Berkami, que igual xa coñecedes porque o Laxon Mario fixo un vídeo promocionando, no que a xente podía chegar unha certa cantidade de cartos ou mercar algún libro por adiantado, conseguindo así recompensas e axudando a que o libro puidese sair adiante. Este tipo de iniciativas parecenme moi interesantes porque consiguen que proxectos que igual doutro xeito non poderían sair adiante si o fagan, e mesmo proxectos que non consiguen un financiamento público ou que non son aceptados por ningunha editora podan sair adiante. Entón eu sempre que vexo proxectos feitos por micromecenato chámame bastante a atención e quero apoialos, e por iso penso que vos igual tamén vos queredes achegar a este libro. Ademais, como xa dixemos antes, foi publicado pola A Través Editora, e este foi outro dos puntos que a min me fixo achegarme ao libro, alén do contido do mesmo. Por que que sexa da A Través Editora fai que me achegue a un libro? Pois porque A Través Editora considero que é un proxecto moi guai, porque é a editorial da AGAL, da Asociación Galega da Lingua. É unha das editoras en galego que hoxe en día publica os seus libros en reintegrado, de feito todo o seu catálogo está íntegramente en reintegrado, e penso que debemos apoiar estas iniciativas que nos permiten a xente que escrevemos en reintegrado expresarnos dentro da nosa escolla ortográfica, porque hai non tantos anos era case imposible escrevermos coa nosa escolla ortográfica, coa escolla ortográfica reintegrada. Mais aló de todos estes factores externos que acabo de explicar, de como foi feito o libro, onde foi publicado, vou comezar a falar de por que vos pode interesar a propia temática do libro ou quen o escreveu. Noses Inadaptades é un libro de ensaio, mas é un libro de ensaio moi especial porque é pioneiro. É un libro de ensaio LGTB. De feito, o seu subtítulo é Representacións de sexos e historias LGTBIQ na Galiza. O colectivo LGTB, como parte da sociedade e mesmo como loita social, é algo que precisa dos seus estudos e precisa ser visibilizado, ser falado, porque do que non se fala é como se non existise. En Galiza case non temos estudos deste tipo comparado con como teñen outras literaturas. Outra das cousas que fai a este libro pioneiro, ademais de tratar da temática LGTB, é que o fai da temática LGTB especificamente no contexto galego, tendo en conta a nosa historia, a nosa cultura e desmontando mitos de como concibimos a nosa propia sociedade. Así, alén de ser un ensaio LGTB do contexto galego, que isto xa é moi pioneiro, introduce un montón de novos temas que case non son falados no mainstream, que non nos ensinan na escola, que non vemos na televisión habitualmente ou nos medios de comunicación, e ábrenos a mundos completamente novos nos que non pensaríamos ou non reflexionaríamos sobre eles se non tivésemos este libro. Ademais, estes novos temas sobre os que nos propón reflexionar non están contados como verdades absolutas, senón que é máis ben un libro que chama ao debate, que chama a que ti crees a túa propia opinión sobre o tema, que ti te informes, que ti leas, que ti te expreses. Para min, personalmente, este é un libro que debería ser continuado, ter moitas máis partes, porque xa vos digo, abre moitos debates,
deixa moitas liñas abertas e iso é algo moi bo. Dentro destes novos temas, estas novas cuestións, enfócase en moitos ámbitos. Trata o ámbito do ensino, da arte, da literatura, da medicina, da historia, do xornalismo. Estou seguro de que calquera persoa que se achegue a este libro poderá aprender algo novo ou incluso incorporar unha perspectiva LGTB a algún ámbito que lle interesa e do que xa sabe. Falábamos de que este era un libro que incluía moitos ámbitos, ademais que abría o debate. E como consigue isto? Pois para abrir este debate e conseguir falar de moitos temas de todos de xeito preciso, mestura unha gran cantidade de voces, e non só de voces de persoas individuais especializadas en cada un dos ámbitos dos que fala, senón que tamén inclúe voces colectivas, é dicir, colectivos LGTB teñen o seu espazo dentro do libro. Colectivos como poden ser Avante LGTB, a Asociación Nos Mesmas ou a Asociación Arelas, e o mesturar voces individuais e colectivas tan diferentes como poden ser Andrea Nunes, Antón Lopo, Ana Ojea, consigue que cada un aporte o seu gran de area para facernos ver un mundo dende moitos puntos, formando a nosa propia opinión, como xa dixen antes. Ben, como xa intuiríades, a min este libro fíxome aprender moitísimo e fíxome cuestionarme moitas cousas, e eu sempre penso que un libro que che leve a cuestionarte cousas é que está facendo algo ben, mas é que alén de todo isto que hai no libro, como estamos a falar dun ensaio, referencia moita bibliografía sobre o tema, e cando digo moita, é moitísima bibliografía. Isto é un punto moi forte porque deixa unha porta aberta para que ti, calquera dos ensaios que che interese ou que irás afondar máis, podas acceder facilmente a novos recursos, novos ensaios, incluso hai obras de teatro ou obras plásticas referenciadas que igual de outro xeito quedarían invisibilizadas no esquecemento. Entón, Non sé se inadaptades é un libro que para min é imprescindible no meu estante, porque sabes que en calquera momento que teñas unha dúbida poderás acceder a él, poderás acceder á información que nel se referencia. É un estudo que ao fin e ao cabo facía falta na Galiza. Facía falta termos un libro no noso idioma que falase da historia do colectivo LGTB e dos debates que hai dentro do colectivo LGTB dende a propia Galiza, dende o noso contexto. Entón non me estendo máis, xa tedes aquí a listaxe de razóns moi resumida de por que vos pode interesar Non sé se inadaptades, e xa me comentaredes que vos parece nos comentarios, e se vos gustou podedes darlle a gústame, suscribirvos ou partillalo por redes, que é algo que sempre axuda. Deixo vos por aquí un vídeo meu e un circuliño para que vos suscribades a miña canle, que cada vez estamos medrando máis. E un saúdo, moitas grazas e ata a próxima.